a sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro. Estou encantada de estar outro día máis contigo. Hoxe temos un Galiza Metálica cargado de entrevistas, novidades e as nosas seccións de rouco son e mulleres galegas cañeras. Mais o primeiro de todo é darvos as grazas a ti que estás escoitando ahora mesmo este Galiza Metálica e as nosas ouvintes da outra beira do Miño. Moito obrigada por escoitarnos na 106 da FM en Antena Miño, en Braga, todas as noites, da segunda á terza feira. E tamén todas as noites da sexta feira ao sábado. Xa sabedes, en Antena Miño, na 106 FM de Braga. Podes escoitar en todo o norte de Portugal e tamén no sur da Galiza. No grande templo da perversión sónica. Co meu compañeiro nos mandos do Galiza Metálica, o gran imperatore das ondas, Filipe Marta, de SOS Heavy Metal Radio Show. E se non podes escoitarme en directo, xa sabes que podes escoitar o Galiza Metálica nas plataformas de iVoox, Spotify, Google Podcast, iTunes e tamén todas elas reunidas en Pod Galego. Imos aló con Galiza Metálica. Espero que che guste.
Acabamos de escoitar a No One Alive, que presentaron o pasado día 18 na Sala Son, en Cangas, o seu novo LP, Don't Leave Your Child Alone. Este disco ven con 2 anos de retraso e finalmente veu a luz, o que lle permitiu por fin dedicarlles máis tempo e facer un disco que marcara un antes e un despois no futuro da banda, con un sonido completamente renovado. Foi producido pola propia formación e autoeditado e gravado nos Unreal Studios de Marín, con Zoilo Unreal, e realizado por Diego Besada nos Bea Besada Studios, e intentaron recrear un sonido moito máis ochentero e darlle un son moito máis crudo ao disco. A banda vai a presentar o álbum en diferentes salas, o 1 de abril no Café Cultural Auriense, en Ourense, o 15 de abril na Sala Filomatic de A Coruña, o 13 de maio no Pub Yggdrasil, en Ferrol, e o 27 de maio rematan esta minixira no Pub Transilvania de Vigo. E despois do verán, contamos con que No One Alive vai a recorrer o norte de España, con Oviedo, Santander e León, entre outras cidades. Creados en 2016 e orixinarios de Vigo, esta banda busca recrear un viaxe ao western máis macabro, sangriento e oscuro. I take you to be my wife. Too hard and too cold from this day forward. For better or for worse, for richer, for poor, in sickness and in health, to love and to cherish. From this day forward, until death do us part.
E agora vamos a continuación con unha persoa que tiña moitísimas ganas de entrevistar. Chámase Gabi e é o vocalista dos Bacalouras, unha banda de Vigo ou, como ben din eles, da Alcaldía de Teis. Se queredes saber algo máis sobre esta banda, de por qué son tan divertidos e, sobre todo, por qué son tan bons, estade ben atentos e quedadevos nesta entrevista dos Bacalouras. Complicadas de sacar, sobredose de antidepresivo e de actores e cantantes aburridos. Quitarse a vida é algo moi comprometido. Se vas facelo, faino con estilo. Tírate da ponte de grande. Son 50 metros de salto elegante. Mentes ves bateas, huevos a los yates. Tírate da ponte de grande. Pejarse un tiro requiere puntería. Intentó unos a Froilán e furón coas zapatillas. Inmolarse, prenderse el lumenteiro. Deixa cheiro a churrasco no braseiro. Darte o voto ao Partido Popular é moi lento e doloroso, é difícil de aturar. Quitarse a vida é algo moi comprometido. Se vas facelo, faino con estilo. Tírate da ponte de grande. Son 50 metros de salto elegante. Mentes ves bateas, huevas a los yates. Tírate da ponte de grande. Que gusto da saltar, que gusto da saltar, que gusto da saltar e caer na ría. Que gusto da saltar, que gusto da saltar, que gusto da saltar dende a autopista, dende a autopista. Son 50 metros de salto elegante. Mentes ves bateas, huevos a los yates. Tírate da ponte de grande. Ola, moi boas, estou aquí con Gabi, o vocalista dos Bacalouras. Que tal, Gabi? Hola, moi boas, que tal? Como vai? Pois moi ben, aquí desexando coñecerte un pouquiño máis e desexando que a xente de Galiza Metálica escoite e coñeza aos Bacalouras, se é que así non é. Bueno, o primeiro é que xa dixen que eras o vocalista, pero presenta ya a xente quen son o resto dos compoñentes. Bueno, pois os Bacalouras somos 4 rapaces compañeiros daqui, do barrio de Teis. Eu son Gabi, son o cantante que toca gaita, son o gaiteiro. A batería temos a Adrián Navarro, ao baixo temos a Pepe, a Pepiño Bacaloura, e a guitarra a Víctor Rivas. Moi ben. Bueno, xa dixestes que sodes de Teis. Teis é unha zona de Vigo, para todos aqueles que non saibades de onde é Teis. Pero eu creo que xa é a Alcaldía de Teis, como ben decides en máis dunha ocasión, non? Sí, claro, porque nós sempre tiramos polo barrio. Teis, que Vigo, Vigo Cabo non é unha unidade. Vigo é unha unión de parroquias soviéticas. Non é o mismo Teis que Matamá, que Benbride ou que Colla. Entón, nós sempre tiramos a colla de somos os Bacalouras de Teis. E cando fora a campaña do Concello
que poñían todas as obras carteles de alcaldía, unha destas collimos un e pintámoslle debaixo de Teis e o levamos a todos os concertos, o da alcaldía de Teis. Sei ben, feime a parte moitísima graza. Bueno, para todos aqueles que non escoitedes ou non escoitárades algunha vez os Bacalouras, decirvos que, sin dúbida, son unha mezcolanza de estilos, pero me gustaría que me dixeras que en que etiqueta vos poñedes vos, si é que vostedes que poñeren algunha. Pois eu penso que a etiqueta máis correcta postos a poñela sería punk rock experimental, porque metemos de gaitas ou a veces arranxos así un pouco que se saen fora do común, pero tampouco temos aquí unha etiqueta que digamos en plan, somos fiéis a isto puramente. Nos dicíamos ao comezo, cando comezábamos de coña, que facíamos pataca en rock, pero entraría de todo punk rock experimental, por aí andaría. Despois tamén é certo que cada un de nós temos gustos super variados, dende o batera que é super metalero ata o guitarra que encanta a música progresiva, Frank Zappa, ou eu que son un forro da música tradicional, da música popular galega. A verdade é que sí, que sodes aí 4 colegas bastante rariños en justos. Facedes aí unha mezcla bonita. Oye, e como foi isto de unirse 4 colegas con gustos tan diferentes? Contame un pouco, e contalle un pouco a xente como vos coñecestes e como se iniciou os Bacalouras, e por que ano, ademais? Pois é unha historia moi bonita, porque eu coñecín a Víctor, ao guitarrista, cando estábamos en infantil no cole, no colexio, teríamos de ter 5 anos, e desde aquela sempre fomos amigos. E Víctor aprendeu a tocar a guitarra e eu aprendín a tocar a gaita. E nos festivais do colexio, Víctor tocaba a guitarra e eu cantaba. Non nos facíamos chamar os Bacalouras, pero éramos non os dous sempre, éramos o dúo que sempre cantaba e sempre pues, actuaba daquela maneira. Despois, cando xa estamos chegando a sexto, viu Navarro, que viu de Ferrol a vivir aquí a Teis, e fixose amigo noso. E Navarro non tocaba ningún instrumento, pero por tocar con nós aprendeu a tocar a batería. Al principio non sabía tocar nada, forroume con unha batería e quedábamos para ensayar, para facer barullo directamente, e así aprendeu a tocar a batería. Entón xa éramos 3. E un pouquillo máis adiante tamén era colega noso daqui de Teis, o Pepiño, e el tocaba o baixo e meteuse dentro. Entón éramos os amigos do instituto que tocábamos, e era moi bonito, porque a mellor incluso cando no instituto xa nos deixaban sair para fora e a mellor non había unha clase ou algo así, pois íbamos ao baixo da casa do guitarrista e ensaiábamos como para pasar o tempo, improvisábamos, a gran parte do tempo improvisábamos para diante, e así como naceron os Bacalouras, non tiñamos nome, e cando actuábamos nos festivais de curso, de las festas do instituto. E nunha destas, pois, chamárannos para tocar xa directamente nunha sala que había en Vigo, que era a sala Anoeta. Sí, a Anoeta, jolín, xa fai anos, sí. Madre mía. E a partir de aí xa empezamos a dar concertos como tal. O sea, que levades toda unha vida xuntos. E por encima sí. reconvertíndoos. Bueno, o do batería non me esperaba, que con tal de tocar con vos, que aprender a tocar un instrumento, que bonito. A verdade é que é unha historia ben fermosa, de amizade e de gusto pola música. E oye, en todos este tempo, cando se vos dou por decir, bueno, xa que nos mandan aí a Anoeta, que pasa? Que vamos a ter que facer algún disco ou algo? Cando empezaste a gravar? Pois, o que pasa é que nós sempre fixemos todo moi a nosa maneira e íbamos sempre moi ao noso rollo. Entón, as primeiras grabacións que facíamos eran con micrófono do ordenador ou con calquer trapallada posta así no medio e sonando todo fatal, e gravábamos, e eso só subíamos todo orgulloso ao daquela ou MySpace ou cousas así, e claro, eso non había que escutar, era unha trapallada, pero pouco a pouco así fomos grabando. E o que pasa é que o noso guitarrista fixo despois técnico de son, estudou para técnico de son, en control de sonido,
E foi moi orgánico todo, pasamos de gravar de cada vez peor a ir co que ganábamos, o pouco que ganábamos, ir mercando material para gravar, ir formando unha bodega bella que tiña a familia de Víctor do guitarra e convertela no noso local de estudo, e pouco a pouco fomos grabando de peor a menos peor. Fomos facendo un pouco todo nós. E foi así moi orgánico. Pero non foi en plan primeira a maqueta mala e a partir de aí xa temos un disco moi bo ou tal, non, pasamos de ter trapallada a unha especie de mini maqueta gravada en disco verbatim, a despois intentar gravar algo mellor, e así ata ahora que sacamos o último disco, fomos un pouco mellorando pouco a pouco. Bueno, o último disco saiu este ano pasado, no 22, non? Non é do 23. Sí. E chamase Xuventude Prexubilada. Non me equivoco, non? Non, Xuventude Prexubilada, está correcto. Sí. É que me encanta o título. Primeiro porque que está cheo de temazos como A canto está o rapante, que sin dúbida para mí xa se está convertindo no meu tema preferido, pero tamén Tírate da ponte de Rande, tamén está aí entre un e outro, que cuidado, pero aparte de eso tedes xa podes decir que unhos temas detrás que aparte dos títulos, as historias que contades son realmente tan divertidas que creo que xa creastes un propio estilo, sexa. Para min os Bacalouras xa é unha marca de diversión e boas letras e moi boa música, verdade? Sí, eu supoño que, pois, como todo foi a evolución. Ao principio facíamos pois moita atrapallada porque tampouco tiñamos o cerebro ben formado, entón facíamos o que nos saía, ou o que nos influían de outros grupos que escoitábamos ou tal, e quizás non tiñamos ao comezo un toque tan noso. As letras ao principio nosas eran pasaron de ser riquiñas, porque claro, cando éramos uns nenos de 12 anos, que letras facíamos? Letras riquiñas. A ser unhas letras, pois cando xa estábamos máis nesa época, máis un pouco escatolóxica, de que nos facía gracia meternos ou falar de sexo ou falar de sabidos que trapallada, pois facer letras así por ser o máis salvaxes posibles, a cada vez ir collendo máis o noso toque, ir perfilando e facendo letras mellores, ata que facemos as letras ahora. E a música igual, pasamos de facer cancións de 3 acordes, que eran os que sabíamos, a
a pouco, pois ir mellorando, ir collendo yo justo, e aí seguimos evolucionando, ainda temos moito que aprender. Bueno, a verdade é que sodes xente humilde, porque eu creo que calquera que vos escoite, vamos, marcha con justo e dicindo, a verdade é que mereceu a pena, porque sodes moi divertidos en directo e as letras, e que volvo a decilo, están moi curradas. Quen é o que fai esas letras? Ou sodes todos quen andades aí a montalas? Xeralmente as letras, a gran parte fago as eu, ou levo unha idea de letra, pero non todas, hai algunhas pezas que son idea outras letras son idea de outro compi, do grupo, por exemplo, neste disco, a de Fe Desafallado, a letra é de Teto, que é o baixista, e ademais é moi curioso porque soñou, foi un soño que dixo, soñei con esta letra, vamos a facela. O que pasa é que eu podo levar unha idea dunha letra ou tal, e a mellor despois a facemos entre todos e reformas aquí isto ou se lle cambiamos isto outro e viceversa. Entón tampouco está clarísimo de plan esta peza é desta persoa, esta peza é de outras pezas son nosas. Pero bueno, xeralmente a gran parte das letras fago así. Bueno, e a que andades agora mismo metidos? Aparte de, polo que eu sei, de celebrar o Antroido. A que andades ahora mesmo? Sí, por iso teño esta voz, sí. Pois agora mesmo seguimos presentando o último disco, Xuventude Presubilada, e estamos a facer pouco a pouco, temas novos para ver que surte. Non temos ninguna meta así en mente rápida, non, en plan, no, temos que sacar a disco ahora rapidamente, absurda, ¿no? Seguimos facendo temas novos e actuando cando nos chamen para tocar e aí seguimos. Bueno, e algunha colaboración con Portugal, como tuvestes a de Samil Portugal, ou algún vídeo aí que estedes preparando, ou algunha actuación? Si tes algunha actuación, avísame. Pois temos pechadas algunhas actuacións, o que pasa é que como non as anunciaron os festivais non podemos dicilas. Ai, cache na mar. Bueno, pois entonces pero algo pechado para verán temos. Tivemos agora hai pouco no que é o concerto que facemos todos os anos no San Brais, aquí en Benbrive, en Vigo, que sempre facemos un concerto nun Purancho, que é un Destroy. E así agora a curtiño prazo non temos nada, a priori. A veces saínos cousas así un pouco de repente. Bueno. Pero bueno, seguimos niso e non temos pensado así ningún videoclip ni ninguna cousa así a curto prazo. Que pasa? Que nós somos tamén un pouco de que a veces nos dá moi rápido hai que facer isto e sai, pois como pasou co de Kim Barreiros co Samil Portugal, foi todo cunha coña, todo o tema o tiñamos grabado e dixemos, ostra, anda que non molaba que colaborara Kim Barreiros. Pois veña, intentámoslo. E foi así todo moi rápido e foi maravilloso. Foi maravilloso. Podemos sacarnos da manga. A verdade é que, oye, que duren moitísimos anos os Bacalouras, seguimos vos moi de preto dende Galiza Metálica todos os vosos pasos que os aibades. Estamos aí moi pendientes de todo o que vaiades a sacar para adiante e xa te volveremos a chamar cando saquedes algo aí que me dé a min pé para facerche outra entrevista, vale? Ay, genial, un placer. Bueno, para rematar, quero que lle deixes aquí ás ouvintes de Galiza Metálica un tema voso para que poidan degustalo. Pois un tema noso, vou recomendar escoitar o tema Hai que ir morrendo do noso último disco, porque é un dos temas que máis nos molan deste último traballo e ten un humor negro moi chulo, e ademais agora que estamos todos coa crise dos 30, pois está hai que ir morrendo que xa toca, non? Que te veña xente detrás. Bueno, moitísimas grazas, de verdad, Gabi, un placer como sempre falar contigo, e nada, o dito, dentro de pouco xa falaremos. Veña, grazas, unha aperta. Ata loguiño, chao. Son moi alarmante. Un día deste sairei de casa cos pés por diante. Perdoa se son moi repugnante, pero non ves que apodrezo de forma constante.
come las berzas. Por aí xa foi suficiente o que vivín. Vou pro tanatorio que ben o merecín. Teño o mono dunha RCP, o de morrer e un vicio. Santos óleos non os podo ver. Un xídeme con viño, é mellor vivir tras falecer que estar morrendo vivo. Quero estar cazando e morrer tranquilo. Hoxe teño os pés neste mundo bañazos a medios. Miran as estrelas do faro por se acaso estou. Hoxe teño os pés neste mundo bañazos a medios. Miran as estrelas do faro por se acaso estou. E a continuación imos a ter a nosa sección de Rouco Son con Jacobo Mouriño, que nos vai a traer as novedades deste último Rouco Son, a publicación de balde que podes atopar nas principales salas de concertos de toda Galiza. Empieza
Ola Pati, moi boas. Aquí unha vez máis Jacobo de Roucosón para contarvos que temos de novo na revista neste último mes. Por unha banda fixemos por fin a nosa lista dos 35 discos de rock galego máis destacados do ano pasado. Foi un pouco tarde porque quizáis o normal é publicala a finais do propio ano, non? Pero bueno, máis vale tarde que nunca, supoño. Así que chegou agora esta lista dos 35 discos que para nós foron o máis destacado do último ano. Nada, como son 35, pois é moito para facervos algún resumo, porque además hai de todo, de todos os estilos, que en Galicia facémolo todo, de todo moi ben. Así que nada, botade un ollo por vos mesmas, que eu creo que é unha boa selección, a verdade. Logo tamén temos unha crónica do Festival da Candeloria de Lugo, que regresou por fin despois de varios anos, da última edición no 2019. Esta crónica da man de Ana Anido Trastoi. Nada, se queredes facervos unha idea ou se queredes revivir como foi o festival, se sabedes, botade un ollo. Tamén temos unha entrevista co destacadísimo batería vigués Suso Valcárcel, que, bueno, coñeceredes de bandas como Nocheni, The Mirage, Supernatural, e que ahora mesmo pois é músico de sesión, profesor de batería en Vigo. Bueno, ten un millón de proxectos, o quizáis o último deles é Drums and You, que é un proxecto benéfico no que el colabora con outros artistas destacados galegos para facer cancións que logo se poden adquirir por un determinado prezo, e todo o beneficio conseguido vai para cousas benéficas, non? A primeira canción que sacaron, Miser tu Ser, pois todo o que gañaron con esa canción, que foron 1.400 euros, pois foron dedicados á ONG Acción pola Música, concretamente para financiar a Orquesta Son das Flores, que é unha orquesta onde tocan nenos do barrio vigués de Teis que están en situación de perigo de exclusión social, así que, bueno, un traballo super necesario e inmenso. E nada, tedes que ler esa entrevista porque fala dun montonazo de cosas interesantes, así que vos la recomendo moito. E logo pois, tamén temos noticias pois do novo sinxelo de Xeria, banda da comarca do Condado, do dúo de Compostela Gran Poder, que está presentando este mes o seu último álbum PM, e tamén vos falamos da colaboración entre Treintañeras Cañeras e Rebelión do Inframundo, que como parte do último álbum de Rebelión pois sacaron un temazo conxunto. Así que nada, tedes que botarlle unha orella porque eso, unha mestura tremenda de rap e rock que iso sempre mola. E isto é todo, a verdad. Bueno, non, mento, tamén hai unhas semanas falamos vos do novo da nova loita de grupos en loita, porque Vigo Sónico, por desgraza, volve a estar pechado, porque a pesar de que se anunciase a licitación definitiva do espazo, despois de moitos meses de parches, o Concello que pretendía finalmente fixo era que ata esta licitación non estivese resolta, pecharon o espazo. Así que nada, os grupos de Vigo están reclamando que Vigo Sónico reabre inmediatamente. Bueno, nos facémonos eco desa loita. E sen máis, un millón de gracias, Pati, de novo, e ata a próxima. Infernal
Acabamos de escoitar a Perpetual, formados no 2006 na Coruña, unha das bandas máis populares e queridas da nosa terra, e que van a estar no Napalm Fest o próximo 20 de maio na Sala Rebullón, en Mos, en Pontevedra. E tamén quero me facer eco de que o 24 de marzo van a estar Brutal e North Slave na Sala Filomatic da Coruña. E acórdate, o 24 de marzo, Brutal e North Slave na Sala Filomatic da Coruña. Sigue con la lucha,
You face death. Forget your dreams are young. Real girl can sing with the sun. It is the time to declare a war to the ones who bring your down. Remember, it's time to break your remember. Remember till the day you die. It's time to break your remember. Remember till the day you die. It's time to wake up. It's time to wake up. It's time to wake up. It's time to wake up.
E agora vouta deixar con Cristina Pena. Cristina Pena é unha guitarrista da zona da Coruña que nos ven con un seu propio proxecto que se chama Los Minnow, presentando un novo traballo, Dear Ghost. Non te perdas esta entrevista para coñecer mellor a Cristina e este interesante proxecto. Ola, moi boas, estou aquí con Cristina Pena, guitarrista e vocalista do seu propio proxecto musical, Los Minnow, non Minnow, Minnow. Que tal, Cris?
Si, é que estábamos antes falando, direi no ben ou non o direi, pero é Lost Minnow. E quero che preguntar eso mismo, aparte de darche as grazas por concederme a entrevista, cando comenzou este proxecto de Lost Minnow? Pois o proxecto comezou no 2017, cando eu tiña unhas cancións do rollo así post-hardcore, con influencias math rock, e o rollo que a mí me gusta son os xéneros que eu escoito. E ao principio non sabía que facer con elas, simplemente as tocaba, cantaba por riba e tal, e un día dixen, jova, estas cancións molanme moito, quero sacalas nun disco que a xente as escoite, porque a verdade é que, jova, era algo interesante o que estaba facendo. E así, pois, decidíme a gravar as cancións na miña casa, e as pasei a Iago Pico de Pousada Son, a Iago Pico, sabes quen é, non? Que está ahora con Tres Xungueiras. Sei un poquito quién es. Eu creo que conocemos todos como el Cachas Buenorro, que está detrás de la batería de las Cantais Xungueiras, pero aparte sí, é un grandísimo produtor. Sí, foi el que me mezclou e masterizou os temas, saquei o primeiro EP, así foi. Jolín. O primeiro, cando saiu, máis ou menos? Pois sí, son máis ou menos en 2017, no verán, creo que foi. Sí, comecei a compoñer estas cancións, non sei, en 2016, en 2017 xa dixen eu vou a poñerme en serio con isto e tal, e así foi. Sí, de feito, mentras estes tempo tamén estuveches nun proxecto ben interesante cunha muller rulando por toda España, ata fai moi pouquiño, verdade? Ah, sí, refiriste a Lady Cherry, non? Efectivamente, sí, estuveches con Lady Cherry e, bueno, este verán fixestes unhos cuantos bolos ben interesantes, ademais. Sí, a verdade é que sí, que molou moito xiras con ela. Fixemos un que foi unha pasada, había non sei cantas miles de persoas en Valencia, nas nits de Vivier ou algo así, non sei como se pronuncia. Pero sí, foi unha experiencia moi enriquecedora. Bueno, pero estamos falando de que ti, por ti mesma, nunca paraches de seguir adiante co teu propio proxecto persoal de Lost Minnow e sacaches Dear Ghost, non? Sí, saquei Dear Ghost, o segundo EP, este 24 de febreiro. Bueno, fai unha semaniña e algo máis. Sí. Así que moi contenta. O segundo fillo. Contanos un pouquiño este segundo fillo, por que saiu, de que tratan os temas, en que estilo englobarías? Pois, a ver, o estilo segue sendo o mesmo que o primeiro EP, que é post-hardcore. Bueno, máis que post-hardcore, poderíase dicir que é rock progresivo, pero con influencias de post-hardcore e influencias de math rock. Eu digo influencias xaponesas de math rock e influencias americanas de post-hardcore, porque, bueno, en Xapón hai unha cea moi grande de math rock, que, por exemplo, en España non hai. Pero en América tamén hai moita influencia desa cea xaponesa. Pero é o que eu estou intentando traer para aquí, para España, un pouco deses xéneros que aquí non se ven, non se escoitan nada, sabes? O post-hardcore é un estilo americano que aquí tamén en España non hai moita cousa, verdade? Pois non é moi representativo, non? Non. Pois eso que o xénero deste EP, pois eso, rock progresivo con post-hardcore, más rock, con varias influencias de outros xéneros, vamos. Non sei que máis me preguntaxe. Sobre de que tratan os temas, que me parece sempre moi interesante. Sí, as letras, pois nada, van un pouco de temática onírica, de fantasía, porque a min gustame moito escribir historias. Gustame escribir historias románticas, no sentido de romanticismo do século XIX. Pero tamén románticas de amor, pero bueno, que gustame moito a temática esa romántica de esos tempos, porque estaba moi ligada á vida, como un mundo que se falaba moito, o mundo da morte, dos fantasmas, de todo isto, sabes, de fantasía. Eu inspírame moito niso, de feito, un dos meus libros favoritos é As lendas de Becker, gustame moito. Entón, as letras van un pouco así, por temática de fantasía. Por exemplo, Dear Ghost é unha historia de amor entre dous rapaces, un está morto e a chica está viva. Eso que representa o videoclip un pouco.
The quiet sea, pressure and flush on my cheeks. Am I supposed to forget you like you were the one for me? As if you were the one for me. 'Cause you're not like everyone. I just wanna be there when you're sleeping, holding on to my pillow on this winter. And don't mind when you're dreaming. I just wanna be there when you're sleeping, holding on to my pillow on this winter. And don't mind when you're dreaming. As long as you stay with me. As long as you stay with me. How can I tell someone that treasure now is gone? Will I someday understand? Everything leads to an end. Everything leads to an end. Why do nights seem longer since I've known you? Why do clock hands on me when I want to run free? Just a slave of mine. How can I ignore that? I just wanna be there when you're sleeping, holding on to my pillow this winter. And don't mind when you're dreaming. I just wanna be there when you're sleeping, holding on to my pillow this winter. And don't mind when you're dreaming. I just wanna be there when you're sleeping, holding on to my pillow this winter. And don't mind when you're dreaming. As long as you stay with me. As long as you stay with me. Sí, porque de esto mismo queríamos falar, porque como me comentabas ti antes, a micropechado, moitas veces os videoclips pasa como ca música, non? Dependendo de quen as coite, podelle significar unha cousa ou outra, e moitas veces cando falamos dese paisaxe onírico, pois pérdese a veces o significado real. Contanos un pouco como foi a grabación deste vídeo, que aparte é maravilloso, que presentaches o mesmo día 24, Sí. quen o realizou, onde se fixo e de que trata realmente a chichilla da historia. Pois o gravou 13 Amarillo, que é unha produtora que o peta bastante porque está facendo tamén os vídeos de estas xungueiras. Ten unha calidad moi boa, a verdad. Foi gravado en Marín, en nunha localización de, non Marín exactamente, non me acordo como se chamaba, pero cerca de Marín. Despois pois nun plató. Aí a sea do plató que a sea que saen cosas así como asiáticas, xaponesas, o árbore, o cerezo, e despois está o exterior que é aí na zona de Marín, de Pontevedra. Sí, aparte, a temática bonito, do... Perdón? Ben bonito, ademais, a zona exterior, co mar, bueno, a mí me gustou moi. Sí, é un faro que non me acordo, tengo unha memoria horrible. Pois o videoclip nada, vai de dous namorados, o chico está no mundo dos mortos e a chica está no mundo dos vivos. E a chica comeza a sentir a súa presenza porque el mandalle sinais. Non sei se te das conta no videoclip, cando eu estou tirada na cama, que empezan a aparecer así luces
pois son sinais del. Entón a chica vai buscalo ao bosque, empeza a notar cada vez máis a súa presenza que vai detrás dela. Sí. O chico vai levando ao precipicio, entón chegan ali, el dalle unha chave e a tira ao mar. Que E é unha aquí, escena, claro, unha aquí escena había- maravillosa, ademais, non sei como se fixo, pero cuidado, a mí me puxo os pelos de, vamos, arrepiada que me quedei. Pois claro, aquí hai xente que di que machista o mozo que mata a chica, pero a ver, hai que ter en conta que é un contexto de fantasía. Claro. Aquí non existe o machismo, o sea, non como tal. É O un- machismo é unha cousa da nosa sociedade, non da fantasía. É un amor eterno, non? Búscase a conxunción dos dous amantes e poder chegar a verse, non? Exacto. Entón, a chica desperta no mundo dos mortos, que irónicamente é a todo color. Se te Sí. fixas no Sí, no videoclip, Sí, é todo o color. videoclip ten as ceas en blanco e negro, que é o mundo dos vivos, e o mundo dos mortos, que é a todo color. Bueno, Entón, tamén búscase é- esa metáfora. Claro, e tamén a verdade que pois un pouco a metáfora de que o amor enche o todo, non? Ela realmente está ca persoa que quere. Tal vez no Claro. mundo dos mortos encontra máis vida que incluso na vida real, non? Moitas veces o que se di que Exacto. é máis real o mundo onírico que o mundo que vivimos, non? Claro, exacto, pois eso o entendiches perfectamente, porque é iso o que quería transmitir. Pois. Cada persoa, é verdade que cada persoa entendeu a súa maneira, que tamén gústame, porque tamén isto é arte, cada persoa, pois, segundo o que viviu na súa vida, vai interpretar unha cousa ou outra, eso está ben. Pero bueno, o que eu quise transmitir, en principio, é o que acabas de dicir. Bueno, pois invitamos a todas as ouvintes de Galiza Metálica a escoitalo, a velo, a desfrutar este vídeo tan bonito, tan ben feito e a escoitar, como non, as cancións de Dear Ghost, que son maravillosos, este novo EP, que por certo ten unha portada que me encanta. Non sei quen xa fixo. Sí, a portada ten unha historia tamén interesante. A portada fixo un chico americano que se chama Corley Swoop ou algo así en Facebook. O caso é que eu contacteille porque el fai as portadas de xente que son referentes para min, ali da sea de post-hardcore americana. Contacteille a historia de Dear Ghost, o que te acabo de contar agora. Sí. Entón, sacoume esa imaxe e gustoume moito. Ademais que está inspirada non só na historia de Dear Ghost, senón nun cadro moi famoso que se chama O Mundo de Cristina, que xa é casualidade. Que casualidade, sí. Ese cadro é moi famoso sobre todo en Estados Unidos, dun pintor de ali, que facía cadros a óleo de paisaxes rurais, bueno, de experiencias do rural americano. Entón, el tiña unha veciña que era discapacitada e non podía andar, entón arrastrábase pola erva. Entón un día encontrou unha así tirada na erva e pintouna. Curiosamente o cadro a disposición e todo é moi parecido á miña portada. Pois sí, contoumo Cori que se había influído nese cadro. Entón, a min é brutal porque, aparte que é moita casualidade que se chama O Mundo de Cristina, sin dúbida, é como mezcla do clásico, da pintura clásica, porque este cadro é de 1920, me parece, e o rollo moderno que, pois, é como el dibuxa, así, diseño moderno, sabes? Sí, e bueno, entón, e a túa propia moito. música que é moi moderna, sabes? Pois xa está tamén moi ben traído, claro. É moi moderna e as letras son bastante clásicas. Entón, sí, é como esa mezcla e gústame moito, creo que representa moi ben o disco. Pois xa chegamos ao final, Cris. A verdade é que un gustazo, como sempre, falar contigo. Estamos aí moi pendientes de todo o que vayas sacando dende Galiza Metálica e xa sabes que tes sempre as portas abertas para facer todo o posible que poidamos para a túa visibilización e do maravilloso traballo, xa non só como unha representante galega guitarrista moi boa, que tocas en varias formacións, que eres a endorsen de
de AMS Guitars, que non o dixen, pero tamén é Sí. ben interesante. E tamén son decirlo. profe de guitarra. E tamén es profe de guitarra, efectivamente. E de familia de músicos, porque teu pai tamén é unha persoa tamén Sí. moi importante dentro da música galega. Así que, bueno, aí seguimos os pasos de Cristina Pena. Moitísimas grazas. E agora, para o final, deixaremos posto o teu tema, non? Queres facerlle unha pequena Sí, presentación para os ouvintes? A presentación de que tema? Deste último, do Dear The Ghost. Dear Ghost. Efectivamente. Animos a que o escoiten. Presento ti. Deixoche a ti o fin da entrevista. Vale, pois nada, agora imos escoitar Dear Ghost, que para mí personalmente é un dos meus temas preferidos e o single do EP, con esta historia tan bonita. Animos a vexades tamén o videoclip, porque explica tamén parte desa historia. E nada, moitas grazas, Pati, e moitas grazas aos ointes. Moitísimas grazas a ti, unha apertiña grande. Chao, chao. Veña unha aperta, chao, chao. Thank
noche ver, es lo que queremos ver. Lo que hay debajo importa un carajo. Jugando con mentiras, disputándonos las migas. Democracia, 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 democracia. Persiguiendo la zanahoria entre la cortina de humo, dando vueltas en la noria, sin pararnos ni un segundo, sin pararnos ni un segundo, sin pararnos ni un segundo. Democracia, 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 democracia. Navega viento en popa, todos tan contentos, directos a una roca. Seguid trabajando, que ya estamos llegando, mientras el capitán se caga en nuestro rancho. Democracia, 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 democracia. Recórdovos que o Uña Rock dende as 13 horas do sábado 25 de marzo nos estudios Potenkin no Polígono do Tambre, con aforo limitado e entrada por 10 euros, teredes a Tricornio, Blue Marrow e Anal Kiro. O Uña Rock, sábado 25 de marzo. E tedes o antirritual, a invocación do adversario, con Implodiment, Mondo Podre, Acúfenon, Kuma y La hija del carroñero, o 25 de marzo, ás 7 da tarde, no Tronco Bar, con entrada de balde.
En a nosa sección de Mulleres Galegas Cañeras temos a María Campos, ou máis coñecida como María Valteira, unha mulleraza que toca a trompeta e, ademais diso, leva moitos anos e con moitos grupos metidos na nosa cultura máis musical e máis galega. Imos aló a coñecela moito mellor nesta sección na que damos visibilidade a mulleres dentro da escena musical galega. Ola, moi boas, estou aquí con María Prado, aínda que tamén a coñecemos moitos como María Valteira. Que tal, María? Hola, Pati, bo día, encantada de saludarte. Moi ben. Moi ben, pois, bueno, eso mismo, eres María Prado, mais coñecemoste moito por María Valteira, verdade? Sí, María Valteira é o meu nome nas redes sociais. Bueno, é un pouco en honra de precisamente a soldadeira María Valteira, que andivo en tempos difíciles para as mulleres, como foi a época medieval, facendo o que gostaba, que era cantar e bailar. Exactamente, bueno, é de cantar, e de bailar, e da música, é do que imos a falar hoxe nesta sección de Mulleres Galegas Cañeras, que, como ben saben as ouvintes do Galiza Metálica, nos dedicamos a darlle visibilidade, a crear referentes de mulleres a través da súa experiencia na música. E vouche facer a primeira pregunta que lle fago a todas as miñas entrevistadas. Cando comenzou en ti o amor pola música? Pois eu creo que se perde no tempo, que non son quen de dicirche en este momento. Sempre de pequena me quedaba mirando, escoitando a música, bailando, cantando, e despois como que xa comecei a tirar como preferencia cara a un instrumento concreto, que é o que hoxe en día toco. Sí, a verdade que é un instrumento ben interesante da familia dos metais e do vento, sí, que é a trompeta. Sí, a trompeta, sí. Efectivamente. Que no. E cando empezou, ou, bueno, antes de cando empezou, que é o que se escoitaba na túa casa cando ti eras pequena? Pois, bueno, eu nací no ano 85, pilloume a época dourada, digamos, do rexurdir da música popular galega, con Ana Quiro, por suposto, logo xa as orquestras que ían e viñan deste lado do Atlántico cara ao outro, e traían eses ritmos e sons tropicais da Compostela, os satélites, ese tipo de música popular que se escoitaba nos 90, que mesturaba a música popular galega con eses ritmos que traían de Latinoamérica pola emigración. Bueno, logo, por suposto, música tradicional galega, e logo tamén, eu son a pequena de 3 irmáns que me levan desde 12 anos, pois, por unha banda tamén se escoitaba pop rock dos 90, cando eu tiña, por exemplo, 5 ou 6 anos, o que se oía en aquela época, os grupos míticos rollo Europe, Iron Maiden, e todo ese, o sea, que o meu contacto ca música é algo super ecléctico na miña infancia. Xa vexo, un pouquiño de todo. E en que momento te dedicaches a trompeta, ou como foi ese comezo ca trompeta? Pois mira, precisamente deses tempos, das verbenas por exemplo, na miña aldea, que é un momento de felicidade ainda a día de hoxe, pois sempre vin que había como un instrumento que era super potente, que sobresaía con forza por case por riba do resto, que tiña unha expresividade, podía soar suave, doce, ou potente e agresiva, é dicir, parecía un instrumento super versátil para a forma de a ver, estou non dicindo obviamente coa perspectiva de adulta, non? Pero de pequena sei que me chamaba a atención iso, como esa versatilidade que ten o instrumento. Ou seja, que pareceuche un instrumento con forza, con versatilidade, e dixeches, eu quero eso.
E a que anos? Gústame como sona. Claro, eso é super importante. Eso é moi importante. E a que anos comezaches a decir, eu quero tocar eso? Sí, eu xa penso que o ano anterior de comezar na escola de música, eu xa entrei á escola de música porque quería tocar ese instrumento, non foi ao revés. Sabes que moita xente comeza a música e despois ainda se decide polo instrumento. Eu sabía que quería tocar a trompeta e que por eso tiña que aprender música. Sobre 7 anos, porque os 8 foi cando comecei na banda de música de Ordes, na escola de música. Sí. Carai, o sea que dende moi noviña e o tiñas clarísimo. Sí. Iso sí. Como foi avanzando? Claro, me supoño que, pois eso, tocando na banda de música de Ourense durante bastante... Ordes. Non Ourense, perdón, Ordes. Que ti és de Ordes, non de Ourense. Que me supoño, pois eso, que sería tocando durante bastante tempo na banda, propiamente de música, pero de pronto das un salto, non? Pasas de tocar non só na banda de música a tocar en grupos e outro tipo de agrupacións musicais. En que momento foi eso? Na túa adolescencia, xuventude? Contame un pouco. Pois mira, eu, o que estive na banda, foi a porta que me abriu un mundo novo, a banda de música de Ordes. Logo, aos 17 anos, asinei o meu primeiro contrato. Carai. Porque eu botei 5 anos, o sea, non asinei eu, asinou o meu pai, que eu era menor de idade. Precisamente fai agora, este mes ou que ven, 20 anos que asinei o meu primeiro contrato como música profesional, por decirlo así. Eu comecei a traballar, estive 5 anos en orquestras míticas destas de pachangas. Sí. Eu saí da banda de Ordes, e aí abriuse outro mundo novo, que é tocar con músicos, gostaríame decir músicos e músicas, pero non foi o caso. Con músicos, porque, bueno, estamos falando do que estamos falando, non hai representación de mulleres músicas. Pois non. É moito menos nese sector. Abriuseme unha porta para tocar con músicos de diferentes procedencias, desde toda Latinoamérica, Argentina, Brasil, Colombia, Venezuela, México, Ecuador, Bolivia, ata Moldavia, por exemplo. Carai. Eso é unha experiencia que se ven, non é a música que ao mellor máis che gusta tocar, porque non ten como esa é música comercial, non, obviamente, pero ten unha parte enriquecedora moi grande que non a consigues noutro tipo de agrupacións. Sin dúbida, sabes? Sin dúbida, ou seja, polo que me estás contando, tú veches unha grandísima sorte de contar coa experiencia de outros músicos de moitas partes moi diversas e de poder aproveitar tamén esa experiencia, eu creo enriquecedorísima. Sí. E iso foi o que tamén seguramente che atraeu a coñecer a máis xente e acabar tocando tamén en outro tipo de agrupacións, non propiamente de bandas, non? Eu logo rematei iso, porque, bueno, pilloume na edad, acabando a idade do pavo, os primeiros anos da posadolescencia, por decirlo así, non? Entón, despois decidíme a que facer con miña vida, bueno, fui á universidade, estudei para mestra de música, e nada, estive estudando fora, e ao regresar, pois tiven sorte de criarme nunha vila onde na miña adolescencia era un ambiente efervescente de xente creando e facendo grupos en música continuamente, chicos, tamén o teño que dicir, sí, eran todo homes, estaban os 5 talegos, bueno, aínda a día de hoxe están super... de aquí son os arquicoñecidos Diose de Criu, sí, estaba Castomá, estaba o Chicharo Psicótico, había un montón, bueno, ao lado en Cerceda, Censar, Sensacha, un montón de grupos. Entón, bueno, eu fume á universidade, estive estudando fora, e ao regresar
foi como esa no medio deses anos gravamos un tema con Castoma. Silvia, que é outra rapaza que toca a trompeta de aquí de Ordes e agora é trompista na banda tamén. As dúas gravamos con Castoma un tema que se chama A Infancia. E logo, a partir de aí, bueno, viñeron para a Escola de Música, retomei os estudos porque viñeron grandes profesionais e profes para a Escola de Música, que xa, bueno, estou che falando nivel Manu Paino, Martiño Mato, Olivier, empecé a dar clase con eles, e así foi como me acabei introducindo outra vez nos grupos, porque nestes grupos, non outra vez, introducíndonos nos grupos que estou tocando agora, xurdiume a oportunidade por medio de Martiño, de formar parte dun grupo no que ele estaba, a partir de aí ábrenseche portas cara a outros grupos, porque te coñecen, porque falas, porque é así, bueno, un pouco como funciona a música os grupos, non, en Galiza. Pois eu coñezo un músico que é unha música que toca non sei que, necesitamos tal, pois eu coñezo un batería, ou que sexa, non? Sí, polo boca a boca e polo recorrido que ten ese músico e con quen tocou, que eso é interesante, non? Sí, o currículum ao final. Sí, efectivamente, o currículum. Bueno, e actualmente con que bandas tocas ou tes proxectos? Pois mira, teño, vouche decir cronolóxicamente como foi estou realmente agora a día de hoxe en 5 proxectos. 6 contando a banda de Ordes, que sempre que podo vou tocar con ela, é unha banda humilde, de músicos humildes que somos, e cando podo sempre vou tocar con ela porque é a que me dou todo, é dicir, todo o que sei, a base do que sei aprendino aí. Claro. E mira, contoche, eu comecei en Banda Xangai, con, perdona, Pati, que hai moito ruido. Nada. Con Banda Xangai, na que está, bueno, hai xente dos diplomáticos de Monte Alto, está Xurxo Souto, Cuni, en paz a Mangui, está músicos de, por exemplo, Ultracance, Papaqueixos, Antón, Xan, Richie, da magnífica banda Os Homes en Medo, Martiño Mato, Olivier, Miguelón, eu. Digamos que esa é a banda Xangai. A partir da banda Xangai, bueno, pois hai un proxecto co que eu estou ética e personalmente moi bueno, digamos, políticamente como muller feminista posicionada, que a Brass Band Brasica Rapa. Exactamente. Que, sí, a primeira banda íntegramente feminina galega de instrumentos de vento metal, unha Brass Band propiamente dita. Ese foi como o segundo proxecto no que entrei. Logo en MJ Pérez, que gravamos aí un disco con MJ. Logo tamén estou en Sacha na Horta. Exacto. Estou dicindo cronológicamente. E agora o último proxecto que me subín con toda a ilusión, pois é o novo proxecto de Jasper e Nébeda, Loitamada. Exactamente, sí. Sí. Fai pouco tamén aí na Capitol, foi onde coincidimos e dixen, teñolle que facer unha entrevista a esta muller. Sí, foi un día ben bonito, sí. Ben bonito. Pois nada, xa chegamos ao final, sabiches, isto é unha cousa vista e non vista. O único que me gustaría é que recomendaras ás mulleres ou homes que estén ouvintes da Galiza Metálica, que estén escoitando esta entrevista, que lle recomendarías a todas aquelas que por algunha razón non se dan o empuxonciño a si mesmas para tocar con outras bandas ou pensan que, pois bueno, que é moi difícil. Que lle recomendarías ti?
Pois que se o que queren, que vayan sen dubidalo, que somos moitas agardando cos brazos abertos a ser máis. Moi ben. Pois gústame eso, e quédome con eso. Pois moitísimas grazas, de verdade, María, un placer como sempre falando. Moitas grazas, unha aperta. Outro, chao, chao, ata logo. Chao, chao. Cielo abierto, mina de carbón. Caras tristes cargan el vagón. La agua sucia mezclada con sal. Miedo, asco y alcohol de quemar. En la mierda ha nacido una flor. Por las noches acecha el terror. Frente al fuego beben en el bar. Pocos sin nombre, vida sin hablar. Cae la noche en la ciudad. Los coches acechan en la oscuridad. Vuelve sola, cansada de andar. Los clientes se han marchado ya. Soy un ruido junto al callejón. Rompe el silencio, última salación. No te presa del depredador. Pálida muerte, carne de cañón. E podedes escoitar a Grilo xunto con Super 8 na fábrica de chocolate o 8 de abril en Vigo e o 21 de abril na Coruña, na sala Mardi Gras. Super 8 máis Grilo. Hey, ti, sé que estás deprimido si es así, ven por aquí. Tengo un remedio para ti, un Prozac, un Lexapro, una toalla mollada, un remedio infalible que apenas vas
Plastic Uts máis cruceiro na Sala Moon de Santiago 2 de abril a partir das 7:30, con anticipada 8 euros e taquilla 12 euros. Recorda, Galiza Metálica traeche os bolos máis interesantes como os de Plastic Uts e Cruceiro.
E recordade que Strayback saca un novo disco, World in Decay, este próximo maio. Estade ben atentas ao Galiza Metálica, porque estamos intentando traervos a Strayback e o seu novo disco, aquí, no Galiza Metálica. Os pontevedreses Balmo o próximo domingo 2 de abril en Vigo estarán con Ultra Silvan e Clinch Matcher, e o martes 4 de abril na Coruña. Estade ben atentos, pois o lugar, o prezo e os horarios serán posibles sabelos a través de blackloggsessions@gmx.com. Espalla e difunde desde a clandestinidade de Balmo.
Son Pate Castro e trouxenche outro Galiza Metálica. Espero que che gustase tanto como a min. E deixo-vos esperando o próximo Galiza Metálica Cultural, no que vou a traerche 5 seccións, como sempre, moi especiais sobre a historia da Galiza, a historia da Galiza dentro do metal galego, sección de audiovisuais e sección de literatura e, como non, a sección liderada polas miñas fillas, Aldara e Ariadna Martínez Castro, na que metalizamos a rapazada. Moitas grazas e, como sempre, recorda, vai aos concertos, merca música e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica. Saber la verdad en un mundo peor de mentira y maldad. Y ahora siente el odio que no puede detener. Huye de su vida para jamás volver. Huye de su vida. Huye de su vida. Ven, despiértate, no mires atrás y echa a correr. Corre, aléjate, no esperes más, levántate. Ven. No escapó del lugar al saber la verdad y corrió sin pensar dónde iba a llegar. Nunca supo luchar contra la adversidad y contó con que ellos tendrían piedad. Y ahora siente el odio que no puede detener. Huye de su vida para jamás volver. Huye de su vida. Huye de su vida. Ven, despiértate, no mires atrás y echa a correr. Corre, aléjate, no esperes más, levántate. Ven, despiértate, no mires atrás y echa a correr. Corre, aléjate, no esperes más, levántate.
podrás aguantar. No mires hacia atrás, no podrás aguantar en pie un segundo más.
puedo creer, hombre sin fe. Con esa voz interior, dame pronto una señal. Dime pues quiero saber cuál es la razón de ser. Para creértelo, el dedo en la llaga tú has de meter. Y constantemente dices que si no lo veo no puedo creer, hombre sin fe. Para creértelo, el dedo en la llaga tú
Dites premios, tes medallas, entre rúas co teu nome eu teño prazo. Hipotecas, e o meu soldo ven nun sobre. Dites festas, amizades, ningún título de nombre. Eu teño toda unha vida pra tentar sair de pobre. Non me coñerás, non me coñerás. Dites premios, tes medallas, entre rúas co teu nome eu teño prazo. Hipotecas, e o meu soldo ven nun sobre. Dites festas, amizades, e algún título de nombre. Eu teño toda unha vida pra tentar sair de pobre. Non me coñerás, non me coñerás, non me coñerás, non me coñerás. Ti non me coñerás, eu vexo te vir, non me dobregarás, non vou a fugir.
sangrar.